As obras de reforma interior da antiga Casa da Cultura do Esteiro en Vilanova retomáronse a pasada semana para converter o edificio nun auditorio municipal. Tras 2 anos paralizada polas tensións xurdidas entre o Concello e a actual Deputación, que nun principio quixo paralizar o proxecto, a remodelación está en marcha a cargo do Concello e esta mañá celebrouse a comisión de seguimento das mesmas. Á xuntanza asistiron, ademais dos técnicos, o alcalde Gonzalo Durán e o tenente de alcalde Javier Tourís por parte do Concello e o deputado Carlos López Font en representación da presidenta da Deputación de Pontevedra. Se han retomado las obras, de que van a buen ritmo, le hemos dejado la documentación pertinente de la empresa que ganó el contrato y, bueno, hablamos de temas técnicos, de cómo se iba a desarrollar, de cuándo tenían que estar terminadas las obras, que es a mediados de febrero. Nos preguntaron, como es lógico en una reunión técnica, unas puntualizaciones sobre el tema de los acopios, dónde estaban los acopios, dónde tal, le preguntamos eso nosotros a ellos, que los tiene Diputación, y de momento, como dijimos en la reunión, y repito, progresa adecuadamente. Ahora lo ha retomado el ayuntamiento, se empezó a trabajar de forma inmediata y nuestro auditorio cine pues está avanzando como queremos, de forma que esperamos que el año que viene Vilanova, después de 40 años, vuelva a tener cine, que es una cosa que nos hace no mucha, sino muchísima ilusión. Durán asegurou que houbo consenso durante a comisión e o proxecto continúa sen complicacións. O uso do novo auditorio municipal será acoller no futuro diferentes actuacións musicais e teatrais e será tamén a sede da Escola de Música de Vilanova. Ademais, como novidade principal, crearase un cineclub pensado para os máis pequenos da casa.